Sabías que ser celíaco pode ser todo un reto no día a día? Ser celíaco a veces significa lidiar cunha chea de desafíos, dende etiquetas confusas ata preocupacións pola contaminación cruzada, sen esquecer os custes económicos engadidos. Notaches o caros que poden ser algúns produtos en glute, verdade? Esas pastas ou galletas poden ser todo un revés no peto. Este conxunto de proteínas procedentes das sementes dos cereais chamado gluten emprégase como aditivo case universal dos produtos procesados e dos temidos ultraprocesados. E grazas a isto podemos voltear a situación e converter o que podía ser un problema nunha ocasión para poder mellorar a calidade das nosas dietas. Sabías que os produtos naturais e sen procesar rara vez teñen gluten? Pensa, froitas, verduras, legumes, peixe, carnes magras, lácteos naturais, todos sen gluten. E creme, están cheos de beneficios para a nosa saúde. Só teríamos que apartar produtos primarios tipo cereais ou informarnos de cales non teñen gluten ou incluso procurar sustitutivos. Optando por produtos frescos e naturais e o menor procesado posible, insistimos en que non só evitamos o gluten, senón que melloramos as nosas dietas de xeito incrível. Máis nutrientes, menos aditivos. Así que, xente, convirtamos este desafío nunha oportunidade. Prioricemos o produto natural, fresco, local e construamos unha dieta moito máis saludable e económica.